Todo preparado para comenzar a pelexar por ese bote. Hoxe, aquí coa amiga Nieves, a nosa carteira, que quere marchar daqui cos petos ben cheos de cartos. E se vos tamén queredes vir aquí a participar ou Atrápame, xa sabedes, 618-3888-7, as portas do plató abertas de par en par para que veñades aquí. E quen sabes, se lembradedes no seu día o bote. O que está claro é que hoxe xogamos por 29.100 euros. Boa cifra, Nieves. Que pode chegar aí ao morrazo para facer, vamos, unhos roteiros por Galicia de rechupete. Para iso habrá que acertar as 5 preguntas que che vou facer, como sabes. Enfrontará 5 cuestións, cada unha da súa categoría, por cada resposta acertada gañará 100 euros. Se clava o pleno, se acertas 5, levarás todo iso que tes detrás, 29.100 euros. As categorías de hoxe son, ben atenta, xogaremos con países, idiomas, música, TVG e cine. 60 segundos por diante para sacalas adiante, nunca mellor dito, e 29.100 en xogo. Preparada, Nieves? Preparada. Pois veña, moita sorte. Gracias. E tempo. Países. Cal é o único país do mundo que non ten unha bandeira con forma de cuadrilátero? Paso. Idiomas. Que din os xaponeses ao facer un brinde? Nihai. Non é correcto. Música. Que dúo español cantaba o exitoso Yo quiero bailar en 2001? Paso. TVG. Quen eran os dous presentadores do programa da TVG Imos de Feira? Paso. Paramos o tempo prácticamente no ecuador deste minuto final, 31 segundos por diante. E Nieves, que repasa aí as preguntas que lle quedaron atrás. En países, buscamos un país cuxa bandeira non ten forma rectangular, non ten forma de cuadrilátero. Ten outra forma, non é nin cadrada nin rectangular. En idiomas, pois como din saúde os xaponeses. En música, ese dúo que estaba dando a voltas de Yo quiero bailar. E na categoría TVG buscamos os compañeiros presentadores dese programa Imos de Feira. Veremos en cine o que temos por diante. Ainda queda moito. Vas ter novas oportunidades para respostar algunha das preguntas que nos quedaron. 31 segundos, como dicíamos. Así que, Nieves, preparada? Volvemos ao xogo? Volvemos. Pois veña, concentración. E tempo. Cine. Primeira película na que traballaron xuntos Pedro Almodóvar e Antonio Banderas. Jamón, jamón. Non é correcto. Países. Cal é o único... Corea del Norte. Non é correcto. Idiomas. Que din os xaponeses ao facer un brinde? Xangai. Paramos o tempo. Shanghai, bonita cidade, non sei se brindan así ou non, sabrémolo nuns segundiños. Agora mesmo temos o panel en vermello. Veremos se Shanghai é ou non é correcta. O que é seguro é que che vou preguntar na próxima categoría, na de música, por ese dúo que cantaba e bailaba ese Yo quiero bailar de 2001. En TVG buscamos quen presentaba Imos de Feira e logo en cine, pois unha película, a primeira concretamente, na que traballaron xuntos Pedro Almodóvar e Antonio Banderas. Podes ir pasando se queres, como sabes, cando eu lea a categoría ou contestando o que che parezca. Preparada para regresar ao xogo, Nieves? Venga. Veña, concentración, e a ver se rascamos algunha resposta que outra. Ánimo. 13 segundos por diante. E tempo. Non é correcto. Música. Selena. Paso. Non é correcto. TVG. Paso. Imos a cine logo. Película. Átame. Átame non é correcto. Países. Tacones lejanos. Ai, non, Ai, non era países. Que magua, ben intentado, Nieves. Sony Selena era quen cantaban ese Yo quiero bailar en 2001. Os xaponeses cando brindan din Kanpai, é como brindan eles. O país que ten unha bandeira moi especial é o Nepal, non ten forma de cadrado nin de cuadrilátero, e quedouche tamén Laberinto de Pasiones na categoría de cine. A última, a de TVG, eran Javier Varela e Rafa Durán que han presentado en ese Imos de Feira. Non puido ser, Nieves, que tal o pasaches? Moi ben, de maravilla. Bueno, pues... Recomendo a todo o mundo que veña, aunque sea para pasar aquí estes días, que é fantástico. Pois agradecido. Aplauso aí grande para Nieves, para a nosa cartera rural. Mandamos un piquiño a ela e aí a todo o morrazo. É importante. Pros da casa que o bote segue a medrar. Imos xogar o próximo día por 29.500 euros. Non o perdades. Ata a festa!